dicir, verdad que o río é como un espello e ves o que ten alrededor? Se hai árbores están reflectidos na auga do río, a que si? Se pos así a túa cara tamén a ves. Se non hai paxaros na pel do río é que tampouco os hai no ceo. Por iso non aparecen reflectidos. Na canción está pedindo que haxa paxaros, que quere dicir que este todo máis limpo, menos contaminado. A ver. Vou cambiar o mundo, bien. A ver, por allí. Voy cambiar o mundo. Bueno, parece que la... A ver, ¿quién más? Mundo Loco lles gusta moito tamén. Sí? Sí. Vale. A que sí? Bueno. Muy bien. Pues nada, ahora temos que ir. A ver, Alba, fala Alba, cariño, a ti cal te gusta máis? Que sabía moito diso, de facer cancións e de música. E xuntos, pois fixemos ese libro. E nese libro, pois fala, como podemos estar notando, por Dios. Nese libro fala de cambiar o mundo. Esa deixámola por último, porque nos pareció máis difícil, pero máis importante, cambiar o mundo. Vos podedes cambiar o mundo, palabras. Nada hai no mundo que teña máis forza que as palabras. Non nos quedades, con elas podemos cambiar o mundo. Vistes os políticos alguna vez na tele como se pelean? Vistes? Así non se ponen de acordo nunca. Cando baixan un pouco a voz e intentan de verdade falar, cando queren utilizar de verdade as palabras, é cando se arranxan as cousas. Senón, non. Hai que cantar. Néstor e máis eu viñamos aquí a dar unhas grazas por cantar esa canción. Fixémola para que cantarades e para que os ayudades. A ver, 1, 2, 3, va. Con cancionar Dice cor. Hago más de nada. Ademais é moi difícil. Todas as linguas son bonitas, todas. Pero o galego tamén. Entón, é importante saber que se pode cantar en inglés, e hai cancións bonitísimas, chulísimas, pódese cantar en francés, pódese cantar en italiano, en castelán, pero en galego tamén. A que sí? Pois, como estamos en Galicia, pensamos que podía ser unha maneira de que quixerades un pouquiño máis as palabras na nosa lingua. Eu escribindo cancións, e Néstor Branco poñéndole música, pero sabedes que lle puxo a voz? A moitísimas delas. A moitas delas a voz, aunque fosen cachiños, puxeronla nenas e nenos como a vos. Moitísimos, case todos, deste cole. Como non íamos vir aquí a dar as grazas? Se compañeiros e compañeiras vosas lle puxeron esa voz preciosa a esas cancións, que cando as escoltedes cos vosos profes de música ou na casa, van soar diferente de coa miña voz. Eu non sei cantar. Cando era como a vos quería ser cantante, e ponía así, no espello, poñíame así, unha toalla grande, como aquel que era unha melenaza, moi longa, como aquel que eran pelos. Poníame así e intentaba cantar cancións bonitas.
que me inventaba, pero non tiñan nada que ver, porque son cousas feas, verdad? Son cousas tristes e feas. Eu vi unha vez unhas imaxes na tele dun incendio onde un cabalo quería escapar, onde estaban ardendo as árbores, quería escapar e non podía, porque lle tiñan as patas atadas. Era horrible. Esa canción fala desas cousas, fala tamén de os poetas que queren contar cousas, queren falar e non lles deixan, a voz que non muda, falan diso. Non deberían deixar, permitir que a xente non poida falar, non se pode prohibir que a xente fale, verdade? Non, o que se pode prohibir é que diga guarradas aos demais, iso sí, pero temos dereito todos, todas as persoas, temos dereito a expresar o que sentimos, verdade que sí? A poder falar. Pois vos. Así, muy suavecillo, bien, bien. Vou cambiar o mundo num blitz. Vou cambiar o mundo por um que me guste mais. Na noite, a lua nos cela. Esse amor enferma na boca do poeta. A voz que loucura, isso é tortura. Acabamos aquí, ¿vale?